Buenas tardes a todos e a todas, señoras e señores concelleiros, funcionarios da Casa, público que nos acompaña, medios de comunicación e ciudadanos e ciudadanas que nos ven a través dos medios telemáticos. Imos dar comezo a este pleno extraordinario da Corporación Municipal con 5 puntos na orde do día. Comenzando polo primeiro punto, que é a aprobación do proxecto constructivo de restauración ambiental e construcción de Santa Peonil nas marxes dos cauces das Malloadas, Regato da Penela e Zapardiel no entorno do núcleo de Monforte de Lemos. Dictamen da Comisión, por favor. O dictamen é favorable á proposta, con 6 votos a favor do señor alcalde e dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e 4 abstencións, dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro de Esperta Monforte, Grupo Mixto, que se somete a decisión plenaria. Pues moitas gracias, señor secretario. Trátase, como todos ustedes teñen no seu poder a documentación completa, de un proxecto que nace como consecuencia de un convenio coa Confederación Hidrográfica e o Concello, entre a Confederación Hidrográfica e o Concello, asinado o 27 de novembro de 2024 e que conta con unha adenda onde se incrementou o orzamento, o presuposto, que inicialmente non era tan elevado, e unha vez que se asinou ese convenio, a propia Confederación Hidrográfica licitou a redacción do proxecto e, a continuación, pois, redactou a empresa adxudicataria, redactou ese proxecto constructivo que nos fixeron chegar, creo que foi o día 15 de maio, xusto o día que se convocaban as comisións para o pleno ordinario do mes de maio, pero que, como había que elaborar os informes, pois non daba tempo de levarlo nese pleno, e por eso o facemos en este pleno extraordinario para ter que, para evitar retrasar hasta o pleno de xuño, que se fai o día 29 deste mes, e, por tanto, ganamos 3 semanas de tempo en proxectos tan relevantes de cara a que despois se pode licitar por parte da Confederación as obras propiamente ditas. É un proxecto que, como xa explicamos, abarca entre obra, entre expropiacións e a redacción de proxecto, 6.125.000 euros que aporta a Confederación e que aporta o Concello. O que se vai facer con este proxecto é unha senda peonil que, saindo de Xunta Correos, irá pegado ao regato das Malloadas hasta a Rúa Sarria, por ambas marxes, ainda que o firme só volverá por un dos lados. Pasará despois de Lois Pereiro hacia os Picos, a Ponte dos Picos, onde habrá un pequeno parque. Seguirá polo regato das Malloadas hasta cruzar a carretera de Santa Mariña, logo irá ao regato da Penela hasta cruzar Valle Inclán e xuntarse co regato da Zapardiel, despois de pasar por baixo da vía de Castela e da baixo da vía de Ourense, pois saltará a Calvo Sotelo e irá pola ladeira de San Vicente hasta as Monxas. Son 4 kilómetros de senda que van a ser peoniles e tamén para ciclistas e que, por tanto, vai a facer un círculo verde, hai que incluso denomina M30 verde, non fun eu, foi un medio de comunicación que nos dixo, e que, xunto co actual paseo que hai xa desde as Monxas hasta o Parque dos Condes, e, por tanto, ata Correos, faríamos un anel de 5 kilómetros, números redondos, para disfrute de todos os monfortinos, aparte de acondicionar toda a senda dos regatos
e de facer unha mellora no saneamento, dado que os que quixeron ou puderon comprobalo, no regato das Malloadas hai un colector de saneamento que discurre polo cauce, literalmente polo cauce do regato, con pozos no cauce do regato e que se pode apreciar cando discurre auga que entra a cachón para o saneamento. Eso se vai a quitar e vais a poñer un novo tubo de saneamento por debaixo da senda Peonil. Por tanto, hoy ganaremos tamén moito en saneamento, dado que toda esa cantidad de auga, ben sea de inverno ou ben sea de verao, cando hai o regadío, entra moita cantidad de auga que non ten por que ir á depuradora, e, por tanto, a depuradora funcionará mellor sin tanta auga que non ten que ir. Iso é, basicamente, en que consiste este proxecto. Un proxecto moi voluminoso, como ustedes puderon comprobar, no que se mandou, se imprime, é así de alto, un montón de tomos, moitos datos técnicos, e que, bueno, cando este rematado, evidentemente, será unha mellora importante desde o punto de vista urbanístico, medioambiental e tamén de saneamento da nosa cidade. E, de momento, nada máis, don Germán. Sí, boas noites a todos. Efectivamente, como ben dixo, como comentou na comisión informativa do 3 de xuño, efectivamente nos preguntamos dábanos explicacións de por que era este pleno extraordinario e decía vostede para gañar 21 días. Non sei se para gañar, efectivamente, se gañarán 21 días nun proxecto que ven do 27, efectivamente, de novembro do 2024. Isto fai nos reflexionar un pouco polo elevadísimo coste dos plenos extraordinarios que se é por 21 días, tendo en conta que, por exemplo, o 15 de maio do 23, veo aquí unha declaración de urxencia e unha bonificación do ICIO de Quen Pharma, por exemplo. Entón, nós este tema da urxencia, vamos a deixalo así. Ben, é certo que esperta moi forte positiva calquer xende a Peonil, esperta moi forte, ten clarísimo que isto quedaría moito mellor arranxado, todo arranxado, como está agora, que acabarán dicindo, como dicen outras moitas veces, que efectivamente hai moitísimas zonas, tanto das Malloadas como do resto dos regatos e de zonas polas que transcurre esta senda, que están a monte ou que están bastante mal conservadas en este momento. Non sabemos se é tema da Confederación Hidrográfica ou se é tema do Concello, pero, bueno, monta tanto monta. Entón, efectivamente, calquera que dé un paseo por estas zonas, verá que sí que lle fai falta un arranxo que nós non duvidamos. É certo que é supervoluminoso, é certo que son 3 ou 4 mil folios. Nós só vamos a dar unha pequena pincelada, porque, efectivamente, un arquitecto urbanista sí que nos deu unhas pinceladas sobre este tema e poñer en riba da mesa algunha das cousas ou incongruencias que nós entendemos, como pode ser esta restauración ambiental da senda Peonil, das márgenes das Malloadas, absolutamente incongruente, porque falamos de un documento que o máis caro de 5.488.000 euros, o 28% desos cartos sería para unha pasarela singular que pasa por riba do ferrocarril, que son 700.000 euros máis IVA. Son elementos cando menos discordantes. A nos gustaríanos tamén que nos aclarasen si, non sei a quen de vostedes, en este caso, dirixireme directamente a vostede, o tema da non accesibilidade, ou polo menos o que se ve ali é que non hai un tema de non accesibilidade, que non cumpre, e a maiores gustaríanos saber, porque non en ningún anexo viron os permisos do ADIF. Imaginamos que eso sí que estará todo correctamente. E despois, o resto de alternativas, a alternativa 2, 3 e 4, falan dunhos caixóns soterrados de 2,50 por 2,75, e estamos falando de que entre pasarelas e caixóns na alternativa 2, 3 e 4 vaise o 46% do presuposto, en outro o 52% do presuposto, en outro o 46% do presuposto, en obras duras de infraestructuras, quer decir que son infraestructuras que hai que facer e vivendas que vamos a tirar, a expropiar. Estamos falando na zona de Dr. Fleming 3, que teñen un coste de entre 1 millón e 1,5 millón de euros,
E son preguntas que nos facemos, ou se nos poden aclarar, tanto o tema do ADIF como o tema dos caixóns, e que está todo, digamos, un pouco como embutido. Quero decir, parece que se colliu pois unha senda que ten que medir 2,50 metros e vamos a meter unha senda de 2,50 metros pois en todo o longo deste percorrido, que como ben falaba, pois son 4 kilómetros, que non é pouco, entonces, bueno, pois efectivamente, pois ten pois moita enjundia. Tamén chama un pouco a atención que en ningún caso se observase a posibilidade de utilizar pois cousas que xa hai. O mellor hai que salir un pouco da senda, incluir un pouco a cidade ou algunhas partes da cidade e despois ter a posibilidade de volver a esa senda. Aquí vai todo absolutamente encaixonado e así mo fixeron ver. E despois estaba tamén, que se nos podían aclarar, o tema de a absoluta desconsideración co impacto ambiental, porque efectivamente en ningún plano, en casi ningún plano, salía nada de árboles, nin de plantas, nin de seccións, non hai ningunha planta xeolocalizada. Entonces, gostaríanos saber tamén que é o que se vai a facer con eso, porque efectivamente parece ser que só pon que só se van a talar 5 árbores. Isto recórdanos un pouco o que dixo vostede na Ponte do Malecón, que parece ser que só se van talar 2, e nos, bueno, moita xente fala de 40. Entonces sí que nos gustaría que nos explicasen eso, porque efectivamente o que sí que pon na partida de desbroces do Concello pon que sería todo a criterio do director de obra, que, o sea, se o director de obra quere realizar todo, pois quedaríamos sin árboles en toda esa senda. Entonces, bueno, pues nos gustaríamos que en este caso, pois eso, que o Concello pois aclarase todos estes puntos, tanto da vegetación que xa está consolidada, como esta agresividade medioambiental, porque en todos os sitios, claro, pode dicir vostede o que queira, pero ahora calquera que pasa por diante desa fonte, pois ve que hai un sitio sin árboles, por moitas veces que vostede nos queira aclarar que non. Entonces, a nos gustaríanos que, polo menos, en esta primeira intervención, pois, despois tenga ben aclararnos todos estes puntos. Mais nada, moitísimas gracias. Moitas gracias, don Emilio. Moi boa tarde a todos os presentes. Ben, nosotros vamos a anunciar xa o voto que vamos a ter. E vamos a ter porque o fondo da cuestión, que é unha senda peonil destas dimensións, pois é algo importante para o futuro da cidade, para o ocio, para o espazamento e demais. E vamos a ter por certas cousas que non, inda que a documentación é amplia, extensa, e un porcentaje altísimo dela, pois votamos en falta, como dixo antes o portavoz experta Monforte, informes de ADIF, e tampouco, e non digo que non este, digo que por menos non vin, non sei se hai. E tampouco atopei ningún informe de patrimonio, xa que hai unha parte que vai a cruzar o camiño de inverno, e tamén votamos en falta iso neste tema. Isto é importante, estamos falando dun orzamento de 6.125.000 euros, como acabo de falar, unha obra sumamente importante, como para facela, non vou dicir así de prisa e correndo, porque xa se leva tempo traballando nisto, pero que sí que votaríamos en falta unha exposición pública onde a veciñanza tamén poda coñecer isto de man e facer aportacións ou alegacións se é posible, máis que aprobalo aquí agora xa este proxecto constructivo. Porque a importancia que ten isto, aparte deses 6 millóns e pico de euros, pois hai que falar de que é un momento importante que estáse falando de expropiacións, incluso fala de derribar edificacións no proxecto, e as expropiacións tamén non están suficientemente, sí que están bastante claras, pero hai cousas concretas que deixa a dirección de obra e tampouco sabemos o que vai dar. Evidentemente, unha obra desta dimensión, tamén é certo que agora, antes de levar a cabo ou de facela así, por moito que se fagan os planos, probablemente quen fixo os planos nunca estuvo moi forte, é probable, ou non viva, se fixera así, facer unha visita a Valle de Mapa para saber realmente
non das necesidades, que isto está ben, pero sí do contido ou de como está gráficamente a nosa cidade, o noso concello, e por exemplo, tamén, pois aquí, podíamos aproveitar, repito, vi uns mapas, pero non falase dese parque que se vai facer no Dr. Fleming e demais, pero había, o mellor era o momento de aproveitar para a Rúa Rois Pereiro darlle saída ao tráfico rodado, comunicara co outro lado. En definitiva, vámonos a abster, porque creemos que é unha obra importante, é algo que Monforte, máis alá de decirse se necesita ahora e é prioritario ou non, pero o caso é que se vai a dar os primeiros pasos para levar a cabo. Falábase, escoitei na prensa e falábase máis ou menos de 2029, 2030, o prazo de que alá para executala, pero, bueno, hai unhas certas eivas que nosotros tampouco queremos ser os do non por o non. Explicamos cal é o posicionamento e agardando que realmente isto se faga e non quede en propostas, en anuncios e demais, que se leva a cabo para que se disfrute a veciñanza. Eu lembrome de cando se fixo, cando se empezou a senda pionil ou, digamos, o paseo do río, que tamén había certas reticencias e había problemática por parte da sociedade e ao final, despois do tempo que se fixo, hai que recoñecer que foi un éxito. Mas nada. Gracias. Don José Luis. Moitas gracias, señor presidente, e boa tarde a todos os presentes. Nos, xa adianto tamén nesta moción que vamos a absternos non pola importancia do proxecto, polo proxecto en sí, porque o proxecto en sí nos consideramos que todo o que sea mellorar na cidade nunca nos vamos a opoñer e sempre vamos a votar a favor, pero vostede no ano 2024 anunciou a firma do convenio con 4.125.000 euros, dos cales 3.300.000 eran aportados pola Confederación e 825 polo Concello. Agora traenos este pleno a modificación do proxecto a través dunha serie de pasos administrativos, anunciou a firma do convenio. A firma de convenio... No, modificación do... Como, perdón? No, modificación do proxecto non. Se o dixen, foi mal dito. Agora trae unha serie de pasos administrativos necesarios para executar o proxecto. Vale. Entón, ese proxecto muda a 6.100.000 euros. 125.000 euros, que xa propale. Entón, o mesmo sucede ca moción que van traer do Reboredo, que volve vir a este pleno. É dicir, isto, vostede, ante os medios de comunicación, presenta no ano 2023, agora volve facer o mesmo, no mesmo lugar, con os mesmos concelleiros, e cas mesmas carpetas, só cambian a vestimenta dos concelleiros e a televisión de sitio. É dicir, vostede está presentando os mesmos proxectos ano tras ano. Dentro de uns meses volverá a presentar a farmacéutica, igual hasta volve traer a madereira e incluso, o mellor, volve traer a praia fluvial. E se non sai, botará a culpa a Xunta de Galicia, case seguro. Mire, os veciños de Monforte vanse dar conta de que son os mesmos proxectos. Xa se ve nos comentarios das redes sociales. Vostede dirá que son proxectos que están requerindo documentacións, modificacións para ser aprobados, pero é certo que o único que amosa é un continuo atraso que levan os proxectos estratégicos da cidade. Mentres tanto, hai empresas no polígono esperando ampliacións, o polígono con continuos cortes de auga, os aparcadoiros dos camións sin abrir, o saneamento do pueblo sin arranxar, as tubaxes rompendo, as sendas peonís que están feitas sin cuidar, os bancos sin mantelemento e un largo etcétera, etcétera. Pero o importante é salir nos medios de comunicación presentando unha e outra vez proxectos que non se executan. Fontes enormes, sacando árboles e sombras en Monforte, pontes no medio da cidade, e xa lle dixe nun pleno anterior que manía de non conservar e cuidar o que temos, de sacar o que outros mandatarios fixeron, sacar fontes para volver poñer fontes, sacar árboles cando outros os puxeron, non facer de Monfortes zonas de sombra cando o cambio climático é evidente e cada día o sufrimos máis. Mire, señor Tomé, todo o que lle estou dicindo é unha falta de xestión dentro do seu goberno con vostede responsable. Mire, cuide o que está xa feito.
Teña as sendas peonís existentes cuidadas, amplíe as zonas existentes e mellorias, arranxe os graves problemas existentes no polígono, deixe de presentar proxectos que non vai dar feito. Facer as cousas con sentido en Monforte e recupere a actividade económica, que sexa un referente de cidade sendo a capital de Ribeira Sacra, e facer de Monforte a cidade turística de Ribeira Sacra por excelencia. Nós vamos a absternos nesta moción e non porque non queiramos que se faga a senda peonil, si que queremos, e queremos que se amplíe o polígono, si que o queremos, senón todo o contrario. Senón porque é a primeira vez que presenta este tipo de proxectos e que a veces trae un montón de erros que hai que subsanar e controversias que rematan nos xulgados, por eso mantémonos ao marxen desta votación. Se os monfortinos nos deran a oportunidade de gobernar nas próximas eleccións, faríamos moitas máis cousas con sentido. E seguro que por menos cartos, todo o que lle dixen que vostede non está a facer, o faríamos nós. Teño claro que todo o que lle estou a dicir, digo yo con sentido. Deixe de engañar a xente e presentar máis proxectos que nunca van a chegar a facer, prometer empresas que oxalá me equivoque, pero dudo que cheguen a implantarse en Monforte e mire, oxalá estea equivocado en todo o que lle estou dicindo e que lle poda decir neste salón de plenos que estou equivocado e felicitalo. Moitas gracias. Moitas gracias, don José Luis. A verdade é que vim moi nervioso porque confundiu datos, fechas, de todo. Ahora terminou dicindo que fizemos o convenio no ano 23, pero acabamos de decir que foi o 27 de noviembro do 24. A ver, vamos a ser serios e vamos a preparar as cousas. Mire, don Germán, fala vostede dun elevadísimo custe deste pleno, pero, hombre, a ver cando renuncian ás asignacións, porque así xa non teria custe. Así que non poña esa excusa porque ten arreglo. Renuncien e ya está, non pasa nada, non costa nada. Iso primeiro. Segundo, fala vostede de decir que é un proxecto deslavazado, non sei, mira, é un proxecto integrado dos mellores proxectos que hai hoxe en sendas peoniles. Vaya onde queira. E pode dicir ese asesor urbanístico que lle asesorou. Porque asesores hai moitos. E sei como se asesora. Dependendo como queira o que quere recibir o asesorado. Depende. Por tanto, é un proxecto integrado. Do mellor que se fai por aí nos concellos de toda Galicia. Do mellorciño. Por iso lles fastidia a vostedes que o fagamos. Por iso lles fastidia. Depois dice vostede os permisos. A ver, nos os permisos que lle vamos ter que dar á Confederación, pois vamos a aprobar hoxe, que é aprobar o proxecto, poñer a disposición o que está aí, a disposición os terrenos que sean públicos, o resto terán que expropialos, en fin, todo o que está posto aquí no expediente. E, por tanto, o resto dos permisos, como que en licite a Confederación Hidrográfica, xa os pedirá a Confederación, non nós. Nós non temos que pedirle a DIF, nin a Xunta, nin a nadie. É a propia Confederación a responsable de licitar e ter os permisos sectoriales. Por tanto, ese non é un problema municipal. Non o é. Depois fala vostede do custo dunha cousa, o custo do outra. Hombre, a ver, se resulta que agora tamén temos que dicirlle a un proyectista dun edificio canto costa a calefacción, canto costa non sei que. A ver, vamos a ser un poquito serios. Aquí hai proyectistas, estes proxectos pasan validacións de colegios, etc. Digo eu que poñeron en cuestión se pon para unha inca da vía do tren ou un pase elevado non sei que, ou un precio será o que costa. Non creo que nadie, ni a Confederación, ni o Concello tire co diñeiro, porque se ten que sufrir, eses proxectos ten que sufrir unhas validacións previas. E se non pasan ese filtro, pois xa non pasan. Fala usted das árbores. Pero a ver, vamos a ver. Onde están os problemas das árbores? Mire, que eu sepa de momento, a única vez que usted non... Pero claro, en fin, que se fixe aquí unha barriada de árbores foi cando se fixo a senda, que está moi ben, esta piñeira, pero na zona de Covas cortouse todo o que é ora a parte redonda onde está a lagoa, todo aquilo, cortáronse unha cantidad de chopos enorme, un bosque inteiro. E aí non protestaron nada. Pode dicir porque está documentado o arranque das cepas, cando fixemos ali o parque. Por tanto, non veña con ese conto, porque precisamente aquí eu creo que a naturaleza non escasea. Aquí a naturaleza non escasea.
E logo dice, fontes sin árbores. Pero usted minte outra vez. Ali quitáronse tres arboliños que os propios técnicos xa non valían para trasplantar. Unha é unha cerdeira que estaba media seca, outro un arce que tamén estaba, en fin, medio enfermiño, etc. etc. Que, por certo, xunta eses bancos xa non, xunta eses árboles non había ni un solo banco, porque non daban sombra ninguna. A sombra vai quedar a mesma que había, o árbol que valía para trasplantar trasplantouse, e non só vai haber a mesma sombra, vai haber o doble de bancos, don Germán, o doble de bancos, o doble, o doble. E máis metros de zona verde da que había. Porque se usted colle o que había antes, verá que había unha cantidad de paseos en todos os sentidos enorme de xabre, e, por tanto, non era césped. Pois agora vai ter máis metros cuadrados de césped do que tiña antes. Fíxese vostede, máis metros cuadrados de césped. Logo, por tanto, vai haber a mesma sombra, non vai haber a mesma sombra. E césped xa lle digo. E don Emilio, permiso xa lle dixen, permisos ten que pedir a Confederación, non vamos a pedir nós. Porque nós non licitamos a obra. Licita a Confederación. Nós aportamos a cantidad que temos que poñer como Concello. Por qué? Porque os organismos autónomos non teñen capítulo 7 de presuposto e, por tanto, non poden transferir capital. Iso expliquei moitas veces. Por iso licitan eles. A exposición pública, fala vostede, pois terá que expoñer en todo caso, se é necesario, a Confederación. Nós non. A nos dice, oiga, aproba usted este proxecto para licitalo? Pois nós teremos que dicir que sí ou non. Pero nada máis. A partir de aí, o responsable do proxecto é a Confederación Hidrográfica do Miño-Sil. Dice que fixo os planos non veo a Monforte. Pois non pode dicir que sí, garantícelle porque ando con ela, coas persoas. Unha delas foi presidente da Confederación, que é o director desta obra, e dúas persoas da consultora que redactou o proxecto, un home e unha muller. Así que, claro que pisaron o terreno, todo. E incluso tomamos sobre o terreno algunha decisión. Por exemplo, de facer os parquiños que están no proxecto. Porque eles eso daba igual. Pero nós dixemos, non, aquí se pode facer estas zonas verdes, estes dous parquiños que vai haber entre Escalvo Sotelo e a vía do tren de Ourense e na zona do Punto dos Picos. Despois fala vostede de arranxar, ou algo así dixo, de arranxar o tráfico cas obras da senda, non? A mí non parece moi normal. Non parece moi normal que con a senda Pionir tampouco se arreglou o tema do tráfico que a senda Piñeira, que salindo do Parque dos Condes, esa senda vai a Piñeira non se arreglou ningún problema de tráfico. Pois aquí, tres cuartos de lo mismo, tres cuartos de lo mismo. E logo, dice vostede que son propostas e anuncios. Non, mire, non son propostas e anuncios, son realidades. Aquí hai un convenio que obliga. Non é un protocolo, que o protocolo é unha, bueno, digamos que unha proposta, pois unha vontade de facer algo, pero un protocolo non obliga a nada. Pero un convenio sí. Un convenio obliga. E ten que estar presupuestado que a retención de crédito de vida, tanto por parte dos que convenian, neste caso a Confederación e o Concello, teñen que ter esa retención de crédito cada un. Senón xa non poden firmar o convenio. E iso é unha realidade. Por lo tanto, vais a facer. Pero vostede dice unha cosa moi simpática. Dice que se vai a abster, pero ao final dixe, bueno, a ver se se fai. Como que facedeo. A ver, se tenga tantas ganas de que o fagamos, apoio, aprobio, porque poñer en dúda, o sea, absténdose, e ao mesmo tempo pedir que se faga, pois non parece moi alá. E logo, don José Luis, a verdad que a súa intervención, eu a usted escoitaría e miraría a ver o que dixo. E vou explicar, eu xa, en fin, trato de explicalo, porque me gusta a didáctica, e trato de explicalo. Este convenio firmouse o 27 de novembro de 2024, non 23, como dixo usted, 24. E ese era un convenio, que despois
se firmou outra adenda para inventar ese diñeiro, que era algo máis de 4 millóns, e pasou a algo máis de 6 millóns. Firmouse esa adenda. E despois deso, fixose unha licitación por parte da Confederación pública para que as empresas que quixeran se presentaran para poder redactar o proxecto. E iso ocurre en todas as administracións, non é ninguna promesa. Non, porque se vou falar de promesas súas, Dios mío, podíamos escribir un libro gordo de PTT. E unha vez que se acabou de redactar o proxecto, que estes proxectos levan moitos meses redactalos, moitos meses, se só hai que ver calquera outra obra por aí, deste calibre, tempo que leva, pois, no mes de maio, 15 de maio, entra por registro no Concello. Así que nin hai retrasos, nin hai duplicación de proxectos, porque ustedes confunden a firma dun convenio que é dotar económicamente unha obra posterior coa presentación dun proxecto, que xa é o documento técnico para facer a obra, sobre o que se teñen que presentar as súas ofertas ás empresas. Non ten nada que ver. Por tanto, hai uns pasos legales, administrativos, que hai que facer. E iso, se non se entende, pois entón podemos falar o que se queira, pero, en fin. Dice, un paso administrativo. Non, é o único paso administrativo noso. Nós, unha vez que este pleno aprobe, desde Secretaría se lle mande o acordo á Confederación, pois nós acabamos, máis alá das comisións de seguimento que están no convenio que hai que ter para ir vendo como evoluciona. Pero como pasos administrativos, xa está. E temos que ver, cando vayan certificando a obra, ir aportando a parte que nos toca. Eso sí, que está con crédito retido, se lle dixe, con crédito retido. Fala usted de facer fontes enormes que non se fan, home, si, estamos facendo, estamos facendo esa fonte enorme, e logo usted volve a dicir aquí outra, de verdad, que non quero, en fin, teria que dicir unha cousa gorda e non a digo. Falta a primeira fonte que haya quitado Monforte. Non diga usted que quitei fonte, porque minte. E se quere facer, repasamos todo as obras que actuaron en cada fonte que se quitou, a ver se fun eu responsable desa obra. Ni unha sola. É máis, recuperamos a que non funcionaba no jardín, poñendo unha valla de protección de arredor, que non funcionaba. Recuperamos a estación, que non funcionaba. Recuperamos a cibernética, que non funcionaba. E das que se quitaron, a mí non me explique nada, porque non sabía ni onde estaban. Ahora sei de alguna. Sei de alguna. Pero non vean usted con contos, porque ese conto non é verdad. Non é verdad, non é verdad. Facer pontes. Claro que vamos a facer, se Dios quere. Claro que sí. Por qué? Porque é necesario. E porque, además, para demostrar a xente que iso todo é unha gran mentira. Eu digo onte de unha foto dun globo, unha foto do aire do Malecón. Bueno, pois a foto que vai a ver é a mesma que a pasarela un pouco máis ancha. A mesma. A mesma que a pasarela máis ancha. Nada máis. E para iso, sabe que estorba ali? Creo que é un chopo solo, pero como se foran dous. Que, por certo, cando botan a pelusillas a blanca, a xente rechista dos chopos. Rechista dos chopos. Pero, xa lle digo, creo que é un, pero vamos a supoñer que sean dous, dá igual. Dous chopos que estén pegados, un ao cada lado da pasarela. Iso é todo o corto de árboles que vai haber. Todo o corto de árboles que vai haber. Por tanto, don José Luis, eu entendo que vostede ten que dicir eso porque lle dicen que o diga. Eu entendo, do punto de vista do xogo político, que ten que dicir eso. Pero, home, eu creo que non é que se generan mentiras, porque unha mentira ben contada pode colar. Pero iso que vostede acaba de dicir é que é imposible. É que é imposible. E eu estou seguro que o día que teñamos a ponte feita e poñamos peatonal a Ponte Vella, usted tamén estará contento, igual que a inmensa maioría dos monfortinos. Igual. E vai a mellorar a comunicación a ambos lados do río. Eu creo que a ustedes o que lles molesta, porque se repiten cousas, presentan as mesmas cousas, iso é que é mentira, dígame cuáles, porque é mentira. Eu, por exemplo, cando falan da ronda urbana, a ronda urbana firmamos un proxecto, digo, un convenio que tamén obliga as administracións e que o ten que licitar o Ministerio de Transportes, non o Concello. Nós tamén temos que aportar a nosa parte
pero quen licita é o Ministerio. Aquí eu ainda non presentei ningún proxecto da ronda urbana, porque non están en condicións, o Ministerio non mo pasou, por tanto, non gañamos, non mentimos, só decimos a verdade. E se quere, pedirei ao servicio de contratación para, en fin, esas cousas que vostedes a veces dicen por aí, como neste mandato que dicen que non facemos nada, o sea, por un lado dicen que facemos moitas cousas, non sei moitas non tal, e por outro lado non facemos nada. Podolle demostrar a cantidad de contratos que se levan feito neste mandato e de obras que se levan feito neste mandato. Mas non digan esas cousas porque é mentira. É mentira. E, francamente, teria moito máis que dicir, pero que dixe equivocouse, en fin, confundía unha modificación do proxecto. Non, aquí non estamos presentando ninguna modificación do proxecto porque é a primeira vez que se presenta. E máis, ese proxecto chegou aquí o día 15 de maio, de xeito telemático. Chegou aquí o 15, por tanto, non hai ninguna modificación do proxecto. Pode ser que en obra haya algunha modificación, por alguna cousa que sempre surge en obra, algún imprevisto, pode ser, pero de momento non. En todo caso, ten que facelo a Confederación, non o Concello. Non o Concello. Bueno, eu creo que quedan aclarados todos os aspectos que vostedes comentaron. Non sei se don Germán se quere un segundo turno. Sí, se me pode aclarar tamén, se nos pode aclarar tamén eso do tema da accesibilidade e despois, bueno, se nos pode falar un pouco desa pasarela singular que ten que ir por riba da catenaria. Por suposto, non lle vou a mercar, eso sí que o quero aclarar, que nós sexamos os do non polo non. Esperta Monforte vai votar en contra, como lle expliquei un día a señora Prada, de que vostedes votan absolutamente en contra de todo o que traemos nós, e vostedes, falan do que estiman oportuno porque non o fan, e a nós tenemos que parecer ben malo regular, só temos que facelo. Efectivamente, nós seguimos pensando que quedaría moito millor, efectivamente entendemos que non é unha prioridade, porque mellor unha prioridade para Monforte sería o tema dos vertidos, dos que xa falamos moitísimas veces. Ningunha das cousas que veñen aquí son boas para Monforte nos fastidian, ningunha, inda que o repita 1000 veces, nin proxecto integrado, nin nada. A nós non nos fastidia absolutamente nada. Si que é certo, eso que si dice vostede que é a Confederación que o ten que facer, o da exposición pública, falamos sempre, vamos a poñelo co da ponte, a exposición pública, a Confederación Hidrográfica fixo exposición pública, nós fixemos unhas infografías, unhos arquitectos, non eu, que non teño nin idea, nin moito menos, porque ademais nin vexo, nin entendo, nin nada, pero sí xente que sabe moitísimo máis que vostede, que a min seguro, porque ademais son arquitectos e urbanistas e tal, e despois ainda veo vostede aquí a dicir que esas infografías eran mentira, e que non se asustaban á realidade, e non sei que de 4 milímetros, xa me contará tamén, cando lle aclararon que eran 3,30. Pero un pouco por volver a todo isto. Se vostede nos pode aclarar todas estas cousas, estará con nós, que é un tema superardo, porque efectivamente son 4.000 folios. Nós fixemos ese estudio e entendemos que se pode facer de outro xeito, porque efectivamente tamén no que dice vostede, nas zonas verdes e parques, pois un dos parques leva por diante dúas casas habitadas, por o que se veía no parque, ou polo menos polo que me comentaron, se non dígame se é cousa en contra ou non, e efectivamente o convenio obriga, e nós vámonos ver obrigados a aportar 1.200.000 euros que ben podían ser para outra cousa, non quero ser moi repetitivo, pero, por exemplo, para arranxar o abastecemento, pois a cuadrículas de 210.000 euros, como se fixo na Rúa Corredeira. Entonces, efectivamente, Experta Monforte ten clarísimo que quedaría moito mellor, a nós non nos fastidia absolutamente nada, parecenos ben que presente todas estas cousas. Vostede dice que si será verdade ou non que se vaya a facer, mire, eu dudo moito, por desgracia para Monforte, que esos 10 millóns adxudicados por o Consello de Ministros veñan para Monforte. Pois pode ser que isto da Confederación pois tampouco veña. Entonces, nós podemos vir aquí e decir claramente o que pensamos, sin ánimo de fastidialo ni moito menos, nin de que lle vaya mal a Monforte. Moitas gracias. Moitas gracias, don Germán. Don Emilio. Moi brevemente, porque imos teñernos a cuestión e os tempos que están fixados. Eu brevemente vou aclarar dúas cousas. Nosotros non... Cando dicimos que nos gusta que se faga porque creemos que é importante, por iso non votamos en contra, se non votaríamos en contra. Nos abstémonos
por esas cuestións técnicas e, sobre todo, pois, porque vemos que pode haber que faltan cousas que, como digo vostede, será a Confederación que non faga. E cando digo que o Gallá se faga, non quero dicir en ningún momento que estamos en contra disso, senón que é unha reflexión en alto. O Gallá se faga. E non lle digo a vostedes como equipo de goberno, porque a mellor non teñen a culpa no caso de que non chega a puerto iso. Digo que o Gallá se faga, e sei por que o digo. E o tempo, pois, dá aquí ter razón. Repito, o Gallá se faga, todos podamos disfrutar desa senda do río e durante a execución de obra e demais, pois, non haxa problemas e se os hai que se podan solucionar dunha forma fácil. Mas nada. Moitas gracias. Don José Luis. Moitas gracias. Nos puden confundirme no tema de pasos administrativos ou de paso administrativo, pero sei do que estaba falando. E nós, o que si nos vamos a abster tamén, porque pode, como dixo o compañero do bloque, non é que non queramos que se faga, sí que queremos que se faga, queremos que se faga eso, queremos que se fagan ampliación do polígono, queremos que se faga o mellor para Monforte, queremos que veñan as empresas para Monforte, que non, pero non o vamos a apoiar porque despois dos erros administrativos que pode haber, pois non o vamos a apoiar por eso. Como ustedes teñen maioría absoluta e teñen capacidade para poder apoiar e para poder aprobalo, non nos necesitan a nós. É igual que cando nós é diferente, cando nós traemos unha moción que é beneficio ao pobo de Monforte e pos veciños de Monforte, vostedes sí que nos votan en contra. Eu non é que non me puxe nervioso nos tempos no ano 2024. No ano 2024 referíame ao polígono industrial. Non me refería, perdón, no ano 2023, perdón, non me confundir, no ano 2023 referíame ao polígono industrial, que o trouxo ampliación do polígono industrial. No ano 2024 foi cando presentou este proxecto. Independentemente de que me equivoque en fechas, a moción, a exposición que traemos, se nós queremos que se faga todo e oxalá se faga todo, que quede aquí grabado. Oxalá se mellore Monforte, que estamos aquí para traballar polos monfortinos e polas monfortinas. Nós estamos aquí para apoiar as mocións que vemos que non temos complicación en apoialas, e a esta moción que nós queremos que se faga, ustedes teñen maioría absoluta, ustedes van a aprobar, e nós, polo tanto, temos a obligación de podernos abster. Cousa que vostedes a nós non nos aproban ninguna moción en beneficio de Monforte. Están gravados nos plenos. E moitas gracias. Pues moitas gracias, don José Luis. Don Germán, mire, non sei se lle gusta ou non lle gusta o do non polo non, pero desde logo que non son e o do sí polo sí. Os do sí non son. E se non, colle usted, repase todos os nons que levan este mandato e verá usted cantos non hai e cantos sí hai. Comprobe usted mismo. Non espere que lle dé o dato, e verá se é o do non ou é o do sí. Eso por un lado. Por outro lado, quere que explique non sei que da pasarela. Home, como usted dice, é un relativo proxecto. Se o proxecto está validado, será que cumple. Se está informado favorablemente, será que cumple. Digo eu. Por tanto, vamos a facer o proxecto. Deixense de poñer chinitas no camiño. O importante é que teñamos esa senda que é única. Digamos ustedes que é ciudad parecida a Monforte. Pois non vamos a falar dunha gran ciudad, non estamos falando de eso. Pero falemos dunha ciudad parecida a Monforte, a ver quen ten algo semellante. Estamos falando de inversión de 6 millóns de euros. 6 millóns de euros que son moita venta de materiales, que son moita mão de obra, e que son economía. Esa é economía. Porque para facer todo eso, fai falta eso, man de obra, materiales, etc., etc. E iso beneficia a todos. Por que cree usted que está subindo a economía de Monforte? Por que cree usted que está subindo a población de Monforte? Porque Monforte vai mal? Non. Porque Monforte vai ben. Monforte vai ben. Mellorou en todos os aspectos. Económicamente, socialmente, medioambientalmente. Mire, xa que vostedes falan de todo, fan un remis, como dice don Emilio, ciñéndose a cuestión moi poucas veces. Mire usted, as zonas verdes que había antes de chegar á alcaldía e as zonas verdes que hai agora neste Concello,
desde que eu levo na alcaldía. Miren os metros cuadrados de zonas verdes. E as que había, por exemplo, San Vicente, que era unha selva, como está agora e como estaba en tempos. Mesmo incluso a muralla corría risco de que raíces de árboles gordos pois descalzar as cimentacións da muralla. Iso non queren ver, pero está aí. Os ciudadanos saben, non é bien, é dino. Outra cousa é que vostedes, claro, pues, tratarán de sacar a parte negativa, pero aquí hai unha parte inmensamente positiva. Dice que as casas, mire, efectivamente, hai unhas casas en mal estado. E esas persoas que son propietarias se llevan a abonar. Eso non se pasa así por encima de nadie. E generalmente, en este tipo de operacións, sempre se falan de mutuo acuerdo. Generalmente, porque son precios, en fin, para evitar justamente temas judiciales, e iso fan todas as administracións, non só a Confederación, o Concello, a Xunta, non fan todas. Por que? Porque queren tratar de evitar que haya posibles complicacións judiciais no medio desa obra, que poderan parala durante un tempo. Por lo tanto, este tipo de cousas a mí non me preocupan nada, porque seguro que resolven a administración que vai actuar en este caso. E logo fala usted dos 10 millóns. Eu xa expliquei que non fai moito. Xa expliquei aquí, pero vou yo explicarme. Mire, os 10 millóns foi un acordo do Consello de Ministros, a petición do Concello de Monforte. Pero, eu xa dixen tamén que eu non vou aceptar esos 10 millóns se eso supón convertir 10 en 17, porque non lo vou a aceptar, porque é perjudicial para Monforte. Sabe por qué? Porque hai agora unha directiva europea que dice que hai que devolver. Claro, se usted, entre o que ten que devolver e os intereses dese diñeiro, o que eran 10 millóns se convirten en 17. Eu así non o firmo, xa yo digo. E dixeno, volvo a repetir cantas veces queiran, non o firmo, porque é perjudicial para Monforte. E como é perjudicial, pois veña do Consello de Ministros, veña donde veña. Ustedes duran moito que o mellor plantaran esa cara. Eu sí que a planto, porque miro os intereses de Monforte exclusivamente, e non teño outros intereses. E fíjate usted do que estou falando. Eu estou falando de cantidad de dinheiro moi importante. Moi importante. A ver cantos fan eso. E, don Emilio, mire, ustedes parece que pongan duda que se fan, eu non poño ninguna duda, isto vai se facer, e ademais, se dixen outro día na comisión, creo que dixen na comisión, e se non digo ahora aquí, a previsión de inicio das obras é a principio de abril do ano que ven. Non sei que lle fai ninguna gracia, sí, porque primeiro usted non ten a palabra, segundo, hai que saber estar nos sitios, está usted perdonado, non pasa nada, pero tamén hai que dicilo, e segundo, é conveniente que usted non tenha un técnico, pero un técnico de verdad, non estes técniquillos que opinan que hai de todo na vida do señor. Nas feiras tamén hai moita cousa. Canto tempo leva unha obra deste calibre licitala? Porque agora, cando nós temos feito todos os trámites, se ten que pedir algún permiso sectorial, estamos no mes de julio, metes o mes de agosto por medio, que na inmensa maioría das administracións é un mes inhábil, na inmensa maioría, e despois son 4, 5, 6 meses mínimo a licitación, a adjudicación desta obra. E despois hai que firmar o contrato, facer a ata de replanteo, a copiar, empezar as obras. Pero, a ver, vamos a centrarnos un poquito en lo que decimos. Porque decir, por falar, fala calquera. Calquera. Entón, da igual, que máis dá? Pero isto é así. E abril do ano que ven, faltan 10 meses aproximadamente, non sei se é un mal momento para empezar este tipo de obras, porque precisamente é cando vamos a cara ao verao, en zonas húmedas, é cando mellor se traballa. Digo eu, non é na época de moita choiva cando mellor se traballa. É na etapa de verán cando mellor se traballa. E fíjate que eu estou dicindo. Xa estou dicindo, porque claro, seguro que son as eleccións no mes de maio. Non ten nada que ver, porque se fose isto, que queres? Que retrasemos as obras un par de meses para que pasen as eleccións? Pero non se dá cuenta que ao principio, cando empecen as obras, é cando son máis feas, porque cando hai movimento de terras, etc., non lucen. Ao principio as obras non lucen. Se fora ao final, que acababas nese momento, que dá bonito, pois sí, podían lucir. Pero cando empezas a mover terra, non é precisamente cando luce unha obra.
en ningún sitio. Así que, don Emilio, quédese ca data, abril do ano que ven. E don José Luís, mire, se quixeran tanto ben para Monforte, terían feito o acceso a Porto Seco, terían feito ese acceso a Porto Seco que é vital para que iso arranque. Non o fan porque non queren, porque eu xa, ca conselleira, hai hoxe, ca outra tamén, e axudar a Madrid, e pois, xa tiña o papel de contestación de Madrid, estaba pedindo axudame aquí no medio de comunicación. Eso sí que era lista de garai. Pero esta, eu lle ofrecín no seu despacho, e tiño testigos, e despois, cando a vin outro día, volven a falar, e por teléfono tamén, que, bueno, é das conselleiras que colle o teléfono, non nese momento, pero despois devolve a chamada. E sabe que agradecerlo tamén. Eu digo todo, o bo e o malo. E eu lle dixe, mira, se o problema era o Adif, eu fiz unhas gestións para que o Adif atopara unha solución. Ainda hoxe non se puñeron en contacto co Adif, desde fai un ano. E dixo moi reiteradas veces que sí. Por reiteradas veces, non. Reiteradas veces, non. Por tanto, desde logo, parece que o fan a propósito. Dice, non apoñamos porque non sei, teñen maioría. Home, pero se ve que é bon, voten a favor. Se é bon para Monforte, voten a favor. E cando sea negativo, pois critiquen ou voten en contra. Pero se estamos facendo unha cousa que dice que é boa para Monforte, voten a favor. Pero bueno, en todo caso, se fora polo seu apoio, non o faríamos. Menos mal que non fai falta o seu apoio. Pero se fora polo seu apoio, non o faríamos. Bueno, eu creo que queda claro todas as cuestións que planteaban, así que vamos someter a votación a aprobación do proxecto constructivo de restauración ambiental e construcción de senda Pionil nas marxes dos cauces das Malloadas, Penela, Zapardiel en entorno do núcleo de Monforte de Lemos. Votos a favor. 10 votos a favor. Votos en contra. Un voto en contra, experto Monforte. Abstencións. 6 abstencións, Partido Popular e BNG. Pasamos ao segundo punto da orde do día, que é a aprobación do proxecto constructivo de separación e tratamento de augas pluviais do polígono do Reboredo. Dictamen da Comisión, por favor. O dictamen é favorable á proposta, con 6 votos a favor do señor alcalde, dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e 4 abstencións. Dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro do Experto Monforte Grupo Mixto que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Bueno, brevemente, para comentarlles que desas cousas que dicen algúns membros da oposición que non facemos, sobre todo o Partido Popular, son promesas, pero despois non fan nada. Bueno, pois desas cousas que non facemos, firmamos un convenio coa Confederación Hidrográfica para facer unha nova depuradora do polígono industrial do Reboredo que dé solución aos problemas que ten neste momento e nas próximas décadas, porque é unha gran depuradora que custa en torno a 5 millóns de euros, números redondos, que ten varios módulos para ir crecendo na medida en que sea necesario poderlos en marcha, poñerse en marcha, que, por tanto, é unha solución para anos, moitos anos, décadas, do saneamento do polígono industrial do Reboredo. De depuración, digamos, depuración do polígono industrial do Reboredo. Pero cando se fixo un plan director para ver un pouco todo o polígono, resulta que se encontran, os da Confederación Hidrográfica, se encontran, e ainda non estaba este presidente, era outro presidente que fixo ese estudio, atópase con que na parte bella do polígono, é dicir, nas 3 calles da marxe dereita, si ten separativa, nas 3 calles que van desde a central hacia a dereita, ten separativa de pluviales e fecales, pero na única que hai con empresas. A única que hai á izquierda, a última, antes de entrar en Sober, resulta que esa calle que se fixo en torno a 2006 aproximadamente, máis menos, números redondos, resulta que
non lle fixeron separativa. Meteron un único tubo para pluviales e fecales ao mesmo tempo. Claro, eso ahora, para a nova depuradora, para poñer a andar a nova depuradora, que teñen que facer unha fiscalización do conxunto do polígono, dicen, non, isto non se va a autorizar a posta en marcha da nova depuradora se non se fai a separativa desa calle. E hai que facer, mentras tanto, mentre non entra outra en funcionamento, unha conducción interior na calle ahora mismo, desde o pozo de entrada hasta o efluente de salida, para que non se mezclen as pluviales con o que está a depurar, con materiales que hai que depurar. Bueno, pois para iso houve que facer gestións pertinentes e facer unha adenda a ese convenio da depuradora de 913.000 euros para poder facer a separativa de pluviales de esa cuarta calle, a cuarta rúa, número 4, e un trozo pola principal, máis ou menos hasta casi o estacionamento novo, por diante dos edificios que fixo Prodeme, por ese lateral, hasta vir a un pozo central que hai ali. Iso que leva consigo? Bueno, pois se leva consigo que houve que facer esa adenda, houve que facer o proxecto, que hoxe traemos aquí, que ustedes teñen, e que, por tanto, se ve perfectamente o que se vai a facer en ese... Además, hai planos moi concretos donde, efectivamente, está completo, pero donde falta, precisamente, esa separativa de pluviales e de fecales. Así que eso vai levar, según o proxecto redactado, algo máis de 800.000 euros, dos 900 que se presupostaron. Hai que ver despois na liquidación se sobra diñeiro, pois evidentemente non teremos que pagar a nosa parte profesional, e se fai falta, pois xa se colle dai, e con isto melloraremos a separativa do polígono e quedará separada totalmente pluviales e fecales, e, por tanto, a nova depuradora, cando este rematada, pois poderá entrar en funcionamento e xa irán, por un lado, as augas de choiva, que levan un pretratamento antes de incorporalas ao efluente de salida dos materiales tratados para que vayan despois ao río Cabe. Partido ao río Cabe, máis abaixo da actual depuradora, que ese conducto xa está feito, xa está metido, está totalmente rematado. E, por tanto, eu creo que tamén é un proxecto moi importante, porque desta maneira o saneamento do polígono cumplirá con as normas máis exigentes que hai hoxe por hoxe en temas medioambientales, por lo que nos dicen desde a Confederación, e é unha inversión, como digo, de números redondos, cando acabe vai ser casi 1 millón máis de euros do que había, e, por tanto, o que eran antes casi 5 millóns da depuradora, pois vai a pasar a casi 6. Iso é outro proxecto importante, donde tamén será beneficioso, en parte seguro, para as empresas de Monforte, que algunhas delas surtirán de materiales para esta obra e posiblemente alguna persona tamén traballe en estas obras. Así que é outra inversión importante. Coa anterior e esta suman en torno a 7 millóns de pesetas, 7 millóns de euros en números redondos, o cual son inversións moi importantes para solucionar tamén temas moi importantes. E de momento nada máis, don Germán. Sí, nada, moi brevemente, porque efectivamente, como ben explica, como xa dixemos en varias ocasións, nós tamén estamos encantados de que se fixera esa nova depuradora. Non entendemos, bueno, con isto que explica así, que efectivamente despois se atoparon pequenos problemas que incrementan este custe en casi 1 millón de euros, e nós en principio vámonos a estar máis nada, gracias. Moitas gracias, don Germán. Don Emilio. Moi brevemente, porque aquí está aclarado, está todo bastante claro para nos entender, e por eso a diferencia da extensa votar a favor, porque esta é unha necesidade, independentemente do custe, que non vou entrar aí, pois é unha necesidade que hai nesa rúa, e tamén agardemos que se solucionen eses problemas que hai de embalsamento de auga onde empeza a rúa 4, precisamente, coa carretera de Sober, coa Lugo P3 3205, que se fai unha bolsa de auga cando chove moitísimo, e vamos a votar a favor e que empecen canto antes, porque se outra obra para abril, cando acabe a auga, esta vez vamos a facer no verão antes de que empece a chover, non? Gracias. Gracias, don Emilio. Doña Cati. Moitas gracias. Boa tarde a todos. Ben,
Señor alcalde, agradecemos as explicacións, pero a verdad que xa lle dixemos no seu momento, cando trouxe aquí a modificación dese convenio, a facilidade que ten para vender de forma positiva todas as cousas que pasan polas súas mans no Concello. A verdade é que eu lle recoñezo ese mérito. E por iso lle decía antes ao compañero, vostede lle ofende o de vender varias veces o mesmo, vender positivamente como se fora que conseguiu preto de 1 millón de euros máis para isto, que no seu día o vendeu así, agora xa aclarou que se atoparon unha cousa e que ten que facelo das augas pluviais. E que é eso realmente? Que non subimos claro no seu día. Cando fixeron o proxecto, non se deron conta desa circunstancia e agora hai que añadilo a este proxecto. Polo tanto, iso é por lo que nós nos abstemos moitas veces, aunque as cousas sexan boas para a cidade, porque vemos que se cometen moitos erros de xestión, neste caso foi a Confederación, non porque é un proxecto feito por ela, pero non a primeira vez que acaba xudicializado moitas cousas que vostede trae aquí a pleno e que fixo a zona C xudicializada, o Parque do Hospital xudicializado, a Rúa Santiago non sei se está xudicializado a día de hoxe, pero houve reclamacións dos afectados. A zona D tamén non estuvo exenta de polémica. Entonces, nós queremos curarnos en salud, non queremos ser partícipes das controversias que lle podan provocar as actuacións que fai vostede como líder do equipo de goberno. Non queremos e por eso nos abstemos. Francamente, como dixo o meu compañero, vostedes xa van a sacar para adiante as cousas. Obviamente, se tiveramos claro que é algo moi negativo, xa votaríamos en contra que o temos feito. Pero neste caso, vámonos a abster por ese motivo. Mire, nós, además, temos moito optimismo porque sabemos que estes convenios que firmou vostede co Estado, coa Administración Central, a pesar de que empezaran as obras casualmente antes das eleccións municipais, despois de 3 anos de estar este convenio sobre a mesa, porque entendo que aunque se firmou en novembro de 2024, seguramente negociaron e falaron antes. É curioso eso, por iso me reí antes, disculpa, ten vostede razón, non podo falar se non teño uso da palabra. Pero nós estamos optimistas, porque como antes que tarde o señor Feijóo vai gobernar este país, esta agonía que ten Pedro Sánchez sabemos que vai durar pouco, porque non pode durar moito máis, todos intuímos, e vostede o sabe igual que a min, que seguramente a Deputación Provincial sexa nosa tamén. E iso é un cambio de ciclo que os monfortinos van percibir. Polo tanto, vai haber un cambio de ciclo e todo isto se vai a axilizar e se vai a traballar de outra forma. Así que estamos seguros de que todo isto, aunque se inicien as obras antes das eleccións municipais, seguramente, po seguinte mandato, se os monfortinos nos dan o seu apoio, remataremos esta senda, conseguiremos que ese convenio da Nacional 120A, Nacional 120 se leve a cabo e moitas cousas máis, e seguramente con menos erros. Que, por certo, recórdolle que Monforte, aún saliu fai pouco os datos, é a cidade que ten a taxa de paro máis alta da provincia de Lugo. Entón, os datos eufóricos que fai vostede de que Monforte vai vento en popa, habría que miralo. É certo que a poboación sube, é certo. Tamén é gracias á poboación estranxeira que está aquí, que, por certo, tamén lle digo que están preocupados porque con este decreto de regularización moita xente ve que lle está costando conseguir un posto de traballo. É verdade que ao final se dan conta que non é oro todo o que reluce. O cal é un drama, tamén lle digo, un drama que non todo o mundo poida atopar o seu destino. E aunque lle van dar a regularización por outros supostos, a mágoa é que non atopen ese posto de traballo. Dígollo porque viñeron a sede e vemos o drama que están vivindo de xente que esperaba ter máis prosperidade e lle está costando. Eso non é culpa súa, é a situación xeral que hai no Estado e demais. Con todo o que lle acabo de decir, creo que xa concluín, vamos a absternos e desexar, por suposto, que a ver se isto se consigue inauguralo antes das vindeiras eleccións municipais, xa non lo dirá. Moitas gracias. Gracias, doña Cati. A verdade que me teño que rir, porque despois do que acabo de decir, das amenazas que acabo de decir, porque amenazou claramente, dicindo, ojo, que gobernando o PP en Madrid, gobernando o PP na Xunta, gobernando o PP na Diputación, vostede non vai a ter nada. Sí, hombre, volva a escoitar, escoítese usted. O sea que, como dixo un día don José Luis, cando nos dixo que nos daba cartos para as festas, cando dixo, sí, hombre, vamos a dar cartos para que tú quedes ben. Don José Luis, acórdase disso? Pois usted acaba de facer o mismo, con outras palabras, pero o mismo. E pois ustedes queren o ben para Monforte. É que están facendo desde a Xunta, ustedes están cobrando na Xunta. Por que non? Esas cousas que son obligación da Xunta, obligación da comunicación ao Porto Seco, porque non a fan. Ou tamén é culpa do alcalde.
O de Pedro Sánchez, a culpa de Pedro Sánchez. Fíxese vostede. Desde logo, doña Cati. E pois dice doña Cati, ven aquí vender que o conseguiu. É logo que eu quero conseguir. Doña Cati, eu espero, non se preocupe, cando acabe. Eu dio prisa. Ven aquí a decir que o conseguín. E logo conseguiu no vostede, ou? Estas cousas cando ceo elas solas ou hai que conseguilas? Foi usted quen conseguiu estas inversións? Que eu sepa non. Que eu sepa non. Se quer axudar eu moi agradecido, de que axude. Incluso se quer vender os teus logros, fíxese. Pero non o fai. E por falar de xudicializar. Xudicializar. Mire, só hai que eu sepa, igual estou equivocado, pero que eu sepa ahora mesmo se me ocurren dúas cousas xudicializadas. Todo o demais que dixo vostede, que na calle Santiago se habían queixado, pois queixaríanse, pero aquí non veo ninguna citación judicial de nada. Está na calle Santiago. Por certo, vai a preguntar se están máis contentos ou antes. Vai a preguntar, A ver se tiñan a calle Roberto Martínez Andrade como está, a calle Santiago como está. Pregúntelles, a ver se está mellor ou peor. Na zona C, houve algunha persona que, con ánimo claro de tocar as narices, e lo digo con toda a claridade, tocar as narices, foi, efectivamente, fixo unha denuncia judicial que deronlle unha razón nunha cousa que non lle afecta para nada a él, fíjese ben, lle afecta para nada a él, que era por un permiso de Confederación Hidrográfica do ano 2000 que non se pediu, como que pedirlo agora. Fíjese, en que beneficia eso. E no caso da zona do Parque do Hospital, que, por certo, non sei se o do Hospital querían ter aquela montaña de merda enfrente, que era un montón de terra con maleza permanentemente, ou prefieren ter, ahora que teñen visibilidade, e que teñen un parque con medivido enfrente. E sabe quen denunciou aí? Unha empresa que quería poñer unha gasolinera. E sabe por que denunciou? Porque quería 600.000 euros que non vai cobrar. Sabe por qué? Porque a sentencia que eu dicía xa está anulada. Outra cosa que usted non queira escoitar. Isto que está escoitando, pois seguro que non. Por un lado lle entra, por outro lle sale. Vale, e repetirá o mismo. De acordo? E non hai máis cuestiones judiciales. Eu non sei onde este o peligro. O sea que agora por votar fíxese ben, a favor de facer a senda peonil, que non a facemos nós, que vai licitar a Confederación, ou por facer a mellora do saneamento do polígono, que tamén a vai licitar a Confederación. O sea que usted por eso ve un peligro judicial para o Concello de Monforte. Pero, home, por favor, diga outra excusa, pero esa non. Isso, por favor. E logo, dice que para aquí a población estranxeira. E logo só pega a población estranxeira para Monforte. Dice que crecemos en población gracias á población estranxeira. E nos outros sitios, que eu sepa non é para onde máis veñen, para Monforte, que eu sepa. Digo eu que van para todos lados, aquí hai, todo alrededor, nos concellos de alrededor, hai población estranxeira. Contribuyen a aguantar a población. Ben, é certo que están perdendo población igual, pero perden menos da que perderían se non viñeran estas persoas estranxeiras. E Monforte non só, efectivamente, crece porque temos emigrantes, pero tamén hai un repunte de población. E hai unha volta a casa de xente que estuvo, que era monfortina e que volva a casa. E iso é malo para Monforte. Home, eu creo que é moi bon. Se temos 1.300 habitantes máis que fai 5 anos, digo que será moi bon. Fíxese, casi temos máis de incremento nós que algún concello de por alrededor, de población de algún concello de alrededor. Fíxese. Claro, decir esas cousas, doña Cati, eu creo que lle quita credibilidade. Eu digo sinceramente, facéndose como a señora Paula Prado, que a conozco ben, que convivín con ela, e sei da súa brutalidade verbal, sei deso, e a máis demostrono aquí en Monforte. Como sei deso, iso non me beneficia nada, fágame caso. De verdade. E non quero dar consellos a nadie. Por aí non vai ben. Se vai por unha persona seria, se vai por unha persona que xestiona cousas a favor de Monforte, etc. E non só o critica con mentiras, porque dicir a mentira que dixo vostede cando quixo darme resposta á presentación dun proxecto dun montón de tomos que ia así de alto, dicindo que mentía, que iba con retrasos, que era un proxecto de fai 2 anos. Nin o proxecto de fai 2 anos, nin o convenio de fai 2 anos, nin mentimos,
Nada, nada. E usted saliu aos 30 segundos. Claro, ten que meter a pata. Como non vai meter a pata? Se equivoca, ten que equivocarse. Usted estudie primeiro os proxectos e despois, cando estiven estudiados, mire se é interesante para Monforte ou non. Pero se vai todo, pois, como de don Germán, os do non, usted tamén está nos do non, que eu aquí nos do sí non a vexo. Nos do sí non a vexo. En sentido máis coherente, experta Monforte, bastante máis. Porque, bueno, dice eso, fai eso, xa está. Pero ustedes queren quedar dunha maneira, fai a contraria. E iso, desde logo, eu creo que nin é positivo para Monforte, nin é positivo para ustedes. Bueno, non sei se quere don Germán segundo turno. Sí, non iba a intervir, pero como vexo que lle deixa falar de todo, eu só dúas cuestións. En primeiro lugar, seguir repetindo que non somos os do non polo non. Non yo teño que aclarar, porque xa yo aclarei a señora Prada, pero si es un día, aclaro yo a vostede, porque nós votamos moitísimas veces. Eu que sí, que tampouco pode faltar a verdade, porque con crecemento vegetativo negativo, se hai incremento de poboación, pois dígame de onde sale. Entonces, eso teno vostede clarísimo. Pero, amén deso, que eu non xa está falando. Nada máis, gracias. Moi ben, don Emilio. Renuncia o turno, doña Cati. Brevemente, para aclarar, quen dixo agora mesmo montaña de merda foi vostede, eso si é brutalidade verbal, eu procuro ser educada. Que sexa contundente non é que sexa bruta, señor alcalde. O que pasa é que eu sou unha persona de carácter amable e cando me pollo contundente como que se quedan un pouco noqueados. Pero non me considero unha persona que insulte. Non o considero. Se o fixen, pido disculpas. Desde logo, quen dixo montaña de merda aquí, nun pleno, foi vostede agora. Mire, señor alcalde, vostede nos votou en contra a apertura da Rúa Martínez Andrade. Cando trouxo da Rúa Santiago, que mellor agora está de boa xa con eles, alégrome, non quero que os veciños lle metan nun conflito xudicial. Pero os veciños estaban enfadados e nos lle dixemos, deixa a Rúa Santiago como está e abre Martínez Andrade. Votou en contra aquí. E agora vai e abre Martínez Andrade. Que me está contando? E logo son os nosos do non. Vostede tamén aquí vota non e fai o que lle parece despois. Aproveitase incluso das nosas iniciativas para poder quedar ben coa cidadanía. Porque, vamos, é o que fixo claramente. Simplemente dous puntos para aclarar. Dixen que estaba socializado Zona C Parque do Hospital, pero que tamén ten reclamacións, pois con motivo de Calle Santiago, pero da Calle Santiago non dixen que estivera socializado, dixen que descoñecía se realmente eso chegou a judicializarse. E nós preferimos absternos porque non é a primeira vez que retornan os proxectos, incluso eu recordo que da zona D tivo que sacar da plataforma de contratación e volver aquí porque se habían olvidado de meter non sei que. A ver, nós preferimos, non sei, non volveu ao pleno, señor alcalde, non tivo que volver a sacar a licitación a proxecto da zona D. Bueno, me dá igual, por unha empresa que vostede lle encargou facer algo, pois hai que ter máis cuidado coas empresas que se encarga a veces as cousas, ou vigilalas un pouco máis. Nós, desde logo, non queremos ser cómplices das fallas administrativas que poidan ter. Simplemente, que xa lle digo, se estiveramos en contra, votaríamos en contra. E, en canto o da poboación, vostede fala dunha maneira que parece que eu digo que me molesta a xente estranxeira, nin moito menos que fai falta. Fai falta porque é verdad que a xente da miña xeración e a máis pequena pois non ten fillos ou ten poucos, eso é certo, e necesitamos que haxe ese incremento demográfico. Pero tamén é verdad que a veces se atopa unha realidade que non é a que esperaban, e iso a mí me produce tristeza, igual que entendo que a vostedes tamén. Pero non lle culpabilicei deso. Dixen que é unha situación que se está dando agora porque hai cada vez pois máis xente que ven buscando unha oportunidade e algúns lles costa. Pero benvidos sexan os estranxeiros que aumenten a poboación da cidade e que, por suposto, ocupen postos de traballo que nos está e que os empresarios, a vostedes seguro, en moitos servicios que ofertan, lles costa cumplir. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, doña Cati. Miren, dicen que non lle sale os números, don Germán, mire, eu só sei que o INE a 30 de abril, que cando dá os datos do ano anterior, nos dixo que tiñamos 19.336. No ano 17-18, creo recordar, había 18.075. Hai que sumar e restar, nada máis. Hai que sumar e restar, nada máis. Doña Cati, eu creo que vostede non me entendeu nada, porque eu dixen, en este caso, en sentido positivo para o hospital, que diante había unha montaña de merda, como é verdad. Entendendo por merda, pois unha maleza, non sei que, non vían nin a carretera, non vían nin a ronda urbana. E iso era así.
rebeixou toda esa montaña, que además era barro puro para hacer ladrillo, e hoxe hai un parque aí, que só hai que velo. É máis que chama a atención, incluso, eu digo eu, a xente que ven e que ve ese parque aí ao lado do hospital. E repito, aí había unha montaña de merda diante do hospital. Sí, sí. Eu non estou falando con mala educación, ni moito menos, estou me referindo a que había un montón de lixo, que ali tiraban incluso cousas, teñían tiradas cousas, en fin, solo había, hai que coller as fotos do que había, doña Cati, miro o que había e miro o que hai, compare. E dice vostede, Martínez Andrade, mire, había dous veciños, literalmente dous, literal, Usted conoceos ben, por motivos obvios, usted conoceos ben. Entón, claro, usted contaronllo. Pero iso que tiñan, querían poñer en valor, es que tiñan uns documentos privados de non sei que, non sei cuánto, claro, que nunca foron elevados ao documento público, por lo tanto, pues, valen para ellos, pero para unha administración non vale. Non vale. Bueno, é así. Bueno, non, é así non, que vayan a justicia. Que vayan a justicia. Verá o que lles dice. E, dice vostede, que votei contra Martínez Andrade. Mentira, eu votei en contra de que unha proposta que trouxeran ustedes, que o que non quería é que fixera calle Santiago e abría calle Martínez Andrade. E aquí neste pleno dixen, aquí, que despois da Rúa Santiago faríamos o Martínez Andrade. O dixen aquí, escoite, mire, escoito, e os veciños tamén o saben. E fixémolo. Despois da Rúa Santiago, fixemos Martínez Andrade. Que, por certo, quedou moi ben. Pode ir a ver. Agora ten pinta de calle. Antes non tiña máis que un foso, aí un tapón urbanístico. Bueno, que se chaman así, non é outra cousa, pense, estou falando mal. É un tapón urbanístico. E destaponamos ese tapón. Así que, pregunto yo se seguro, polo menos ou nos engañan a nós, ou aquí o concelleiro de obras que fala a veces con eles, están encantados. Pero eses que protestaban, eses dous que protestaban. E así quere, aquí non yo digo porque non procede, pero en privado sí que lle pode dicir quen son. Sabemos perfectamente. E usted tamén o sabe, usted tamén conoce os ben. Moi ben, pois nada, rematado o debate, sometemos a votación, por lo tanto, este segundo punto da orde do día, que é a aprobación de separación de tratamento de aguas pluviais do polígono pluviais eficaz do polígono de Reboredo. Votos a favor. 12 votos a favor, PSOE BNG. Votos en contra. Non hai. Abstencións. 5 abstencións. Partido Popular, Esperta Monforte. Queda aprobado, por lo tanto, este proxecto. Pasamos ao punto número 3, que é aprobar inicialmente a modificación das normas subsidiarias de planeamento para a clasificación e ordenación pormenorizada do polígono industrial do Reboredo e da súa ampliación. Dictamen da Comisión, por favor. O dictamen é favorable á proposta, con 6 votos a favor do señor alcalde e dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e 4 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro Esperta Monforte e Grupo Mixto que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Voy, como dice doña Cati, como eu nunca fago nada, o sea, Monforte mellorou, pero non fago nada. Entonces, vou vender outro pouco fume. O polígono que temos no Reboredo, que é o único que temos, porque o outro é un porto seco, teóricamente para logística, non é para empresas de fabricación, digamos. Ese polígono fixose fai algo máis de 40 anos e en todo este tempo pois nunca foi ampliado, ni se mirou saneamento, por exemplo, ni se fixaron calles novas, excepto o número 4, que tiña este problema de hora de separación das pluviales e das fecales. Cando este equipo de goberno chegou á alcaldía no ano 2015, o polígono estaba literalmente mal. As calles cheas de baches, podemos decir, as empresas que están ali, as parcelas non se desbrozaban, mitad do alumbrado non funcionaba, a depuradora houve que reparala en varias ocasións que tampouco funcionaba ben, incluso aquí se chegou a facer un informe dicindo que con esa depuradora non se podía instalar empresas no polígono como para cagar. Ese informe saliu de aquí e está na Diputación registrado. Está registrado na Diputación. O sea que a cousa estaba mal. Non había quen comprara parcelas. Por eso estaban
casi todas, bueno, máis da mitad sin vender. Esa era a situación do polígono. Bueno, pois gracias ao traballo que se foi facendo de moitas cousas, de melloras de promoción, pois evidente se asfaltou, se puxeron leces, se roubaron todas as farolas do polígono, se abriu unha calle nova, en fin, se desbroza totalmente as parcelas, se mellorou a depuradora, se está facendo unha nova que está moi avanzada, en fin, as parcelas vendéronse prácticamente todas, creo que non queda ninguna máis que na parte que eran municipales e que están en litigio neste momento, porque non algúns cumpliron o concurso daquela época, que era que en 5 anos tiñan que ter feitas as naves, pero moitos non cumpliron. E no concurso se decía que se non cumplían tiñan que revertir ao Concello. Bueno, nós estamos en ese trámite e acabará como acabe. Non sei a quen lle dará a razón a xusticia, hoy non pronostico nada. Pero sí, nós temos a obligación de defender o que decía aquel concurso. O que non cumpriu, ten que devolvela ao Concello. E volverá a sacar a licitar para que o empresario que queira pois a compre e pode levar a cabo o seu proxecto empresarial. Ben, ao largo destes 40 anos do polígono, houve cousas que se modificaron, pero que non constan nas normas subsidiarias. E alguna cousa que ahora mismo lle vendría ben a alguna empresa e que non se pode facer porque no fondo de todo da calle 3 hai unha empresa que ten interés en expandirse, en ganar peso, en aumentar, pero está lindando con unha zona verde e, por tanto, non pode expandirse para a zona verde. Que queremos facer con isto? Pois reordenar as zonas verdes para que facilitar que, por exemplo, esa empresa poida crecer. Pode crecer. Ou outras tamén, estou poniendo un exemplo sin citar a nadie. E no caso intermedio entre a calle principal, que é unha estrada da Diputación que vai a Neiras, a Zober, e a Rúa Nova, que se fixo, a que sale da gasolinera, unha rúa de 500 metros, que é a máis larga que ten o polígono, é recta. Aí tamén hai unha zona grande, verde, por debaixo dos edificios que está facendo Prodeme, hasta esa calle e hacia a esquina da gasolinera, toda esa zona verde. Bien, vostedes saben que fai un tempo o Concello solicitou a Diputación de Lugo que os terrenos que tiña comprados para que se instalara para cadar no seu día, pois non los cedera ao Concello gratuitamente para poder dedicalos, a recalificalos e poder dedicalos a temas industriales, a terreno industrial. A Diputación fixonos esa cesión de xeito gratuito, aprobouse en pleno esa cesión, e nós empezamos cos trámites, houve unha adjudicación a unha empresa que traballou xa para este Concello en varias ocasións, fai anos, recordo que era a que facía o plan xeral que se archivou, por exemplo, non? Ou foi a que fixo o plan especial de casco histórico. Bueno, pois se contratou esa empresa a redacción da modificación das normas subsidiarias para ordenar o conxunto do polígono e ampliálo. Os terrenos que están desde a calle Nova hacia o regato do Carballo, por detrás da gasolinera, teñen unha zona amplia que está, digamos, que nunha zona que se chama de Policía de Cauces. É dicir, que a Confederación Hidrográfica ten que informar sobre eso positivamente ou non. E suele ter que deixarse un margen grande de metros entre o cauce do regato e o que sea suelo edificable, suelo industrial. Que facemos? Que con esta ordenación, como ese suelo só hai que ceder ao largo do regato, pois recambiar un pouco as zonas verdes. Por exemplo, esa zona verde, como ustedes poden ver no proxecto que se mandou, esas zonas verdes que hai entre a calle principal e a calle Nova, pois ahora van a pasar a ser industriales, se aproba isto, van a pasar a ser industriales, e esa zona verde pasa ao largo do regato para que, bueno, ali non estorba, digamos, e podemos ganar esa zona industrial no outro lado. Bueno, isto, hasta ahora estuvéramos con moitos trámites, xa houve informes previos de moitos organismos, houve que facer, porque así nos lo mandou a Xunta de Galicia, un estudio arqueolóxico do terreno, que sinceramente non sei para qué, porque se me dirá usted que vai a encontrar no campo de aviación de Reboredo, na parte, en fin, mandou facer un estudio arqueológico que fixo un arqueólogo daqui de Monforte, e que validou a Xunta, está validado, e tiñamos que facer do que era o recinto e 200 metros de arredor. 200 metros. Nos dixemos a Xunta, oiga,
hai unha parte que non podemos facer. Podemos facer no noso concello, pero na parte que lindamos con Sober, e que, por tanto, é de outro concello, non podemos entrar aí. Bueno, fixemos a parte que non houve nada, non apareceu nada, lógicamente, e tamén houve que facer un estudio hidrolóxico, que o fixo unha empresa de Lugo, que seguro que ustedes conocen, porque a persona, para que vexan que non somos, en fin, non temos acrito ninguna, a empresa que o fixo foi candidato de ustedes en Foz. O sea, o jefe da empresa foi candidato de ustedes en Foz, co cual teño unha boa relación, si chamase Ramón, por si para máis datos, pero non lle digo os apellidos. E fixo o estudio de hidrolóxico, que tuvo que facer varias modificacións. Poden falar con ele, para ver se é verdade ou non. Tuvo que facer varias modificacións. Bueno, pois, agora que temos todo eso, pois nos prepararon o documento de aprobación inicial. Para poderlo aprobar inicialmente, lógicamente, a partir de aí, temos que pedir, creo que son 6 informes sectoriales, entre administracións e empresas de servicios, como é Naturgy, ou como pode ser FCC, como pode ser Confederación, como pode ser urbanismo, ou medio ambiente, en fin, en total creo que son 6 organismos os que hai que pedir informe sectorial. Bueno, este é un dos pasos, porque despois, con eses informes todos, hai que facer o documento de aprobación provisional. Con esa aprobación provisional, hai que tamén volverlo a mandar á Xunta de Urbanismo e con o que nos diga o urbanismo, se todo está ben, producese a aprobación definitiva, o documento de aprobación definitiva. Todo isto, estes pasos que temos que dar, obligatoriamente, porque así establece a lei de suelo de Galicia, leva aproximadamente, se todo vai ben, e non hai retrasos, se cambia o goberno, igual hai retrasos, esperemos que non cambie o goberno. Doña Cati, esperemos que non cambie o goberno. Se non hai retrasos indebidos, nun ano parece que estaría en condicións de ser aprobado definitivamente. Nun ano. Así que esperemos que eso sea así, e que podamos ter aprobado esa ordenación do actual polígono, modificando esas zonas verdes que lle decía, para poder ampliar empresas e ampliar o polígono pola parte onde está a gasolinera hasta o regato do Carballo. Eso sería unha gran noticia porque pasaríamos de 300 e algo mil metros cuadrados de polígono actual a algo máis de medio millón de metros cuadrados do futuro polígono, e eso sería unha boa noticia porque tendríamos disponible parcelas para que posibles empresas, posibles compradores poderan obtelas. Ahora non as hai. Por lo tanto, eu creo que sería unha cuestión positiva. De momento, nada máis, que teñan unha aclaración despois, eu ya conto encantado, non, Germán? Sí, bueno, pois efectivamente estas explicacións que nos dá son así. Nós seguimos repetindo calquer cousa que se faga, en este caso, boa para Monforte, en este caso para o polígono, pois vamos a apoiala, pero tamén é certo que non queremos ser o pepito grillo do pleno, pero tamén podía falar vostede da auga, dos cortes da auga, que son moitos e que viñeron en varias ocasións e que non sabemos se están facendo cousas ou non. En principio, máis nada, pero tamén é certo que, aproveitando que é así, eu o que non entendo é que se é importante ou deixa de ser importante quen é o dono da empresa que fai o plan hidrolóxico e de que partido é ou partido non é, ou non sei se é un chascarrillo ou alguna cosa, pero cando menos non ten ningún sentido, porque digo eu que vostedes non contratarán solo con afíns, máis nada. Moitas gracias, don Germán. Don Emilio. Ben, moi brevemente, porque aquí o que se trata, porque aquí parece que estamos hoxe unha sensación de sensibilidade importante a hora de falar, porque o que se fala é de aprobar inicialmente a modificación das normas auxiliares. Levamos aquí, non é que tiña prisa tampouco, pero unha hora e media divagando, dicindo unha serie de cousas que ben, a veces noutros termos houbera ser contestado, pero vamos teñernos a cuestión, que aquí non se ciñe ninguén, non? Que necesitamos aquí? Pois nosotros, sempre cando se traigan a este pleno ou iniciativas para mellorar o tecido empresarial, independentemente do que despois poña por dentro a iniciativa en sí, ou para mellorar no polígono industrial, dotacións e demais, nunca nos van ter en contra, nunca.
podemos falar deste proxecto. Este proxecto, nosotros aquí nun pleno, non me acordo canto tempo hai, pero non hai moito, trouxemos a posibilidade de buscar o enlace, unha moción, de buscar o enlace deste polígono coa Nacional 120, pois en fronte á rúa, creo que é a rúa 3, pode ser, máis ou menos, e que vai salir directo en fronte ao enlace do corredor de Santiago. Neste proxecto, nestas normas subsidiarias que aparecen delimitadas e marcadas e demais, non lle encontrei mención ninguna, ao mellor estou equivocado, e era unha cousa que bueno, supoño que se poderá modificar nun futuro, pero nosotros vamos a esternos por ese tema que a ver como se encaixa ese funcionamento, pero en contra non nos van a ter nunca. E cando lle dicía eu antes, eu son así un pouco retranqueiro, pero a veces as cousas son máis serias do que parecen. Cando lle falaba eu de que facía unha reflexión de que o Gallá fora adiante o tema da senda pionil na seguinte iniciativa durante a exposición do debate, podemos ver que ese o Gallá ten máis sentido por aquilo dos cambios e demais. Mas nada. Gracias. Gracias, Emilio. Doña Cati. Moitas gracias, señor alcalde. Vostede xa anunciou no ano 2023 a ampliación do polígono industrial. Entonces, nós o que lle reprochamos pois a falta de dilixencia. E cando decimos que cando cambien os gobernos, vostede sacou da manga, o que está dicindo é que non van a apoiar se están... Non, é que se vai traballar con máis dilixencia. E cantos máis gobernos teñan administracións, estén gobernadas polo Partido Popular, se vai traballar mellor e con máis dilixencia. Mire, eso de que pode haber retrasos, eu creo que a Xunta de Galicia recentemente lle informou favorablemente a construcción da ponte do Malecón. É que facer o contrario é prevaricación. É dicir, emitir un informe contrario ao que a norma dicta, eu se estou explicando tamén a xente na rúa, señor alcalde, non se vai a creer, porque a mí me preguntan. Polo tanto, a min esas pseudoacusacións a lixereza de decir non, é que me entorpecen, non, é que me emitiron un informe que non sei que, home, ao final son técnicos, e vostede o sabe, moitas veces os que redactan certos informes, entón vamos ter un respeto. Eu confío, desde logo a mí non se me ocurre decirlle a ninguén da Xunta non saques isto para adiante, porque estou, eu creo que estou rozando a ilegalidade facendo eso. Por lo tanto, vamos a intentar non decir tan a lixeira esas cousas. E, por certo, dice vostede que lle contratou unha persona afín ao Partido Popular, onde que eu espero que contrate cos mellores as cousas que teñen que ver co Concello. O contrato o axudique os contratos ás persoas independentemente da súa ideoloxía. Debería ser así. Así que non coñezo a esa persona, pero entendo que se o fixeron, pois será porque é un bo profesional, que é como debería ser. E conclúo a miña intervención dicindo que nos vamos a abster, porque isto é un procedimento inicial, polo que vemos, que se lle vai dar audiencia por ser unha modificación das normas subsidiarias. Lle solicitamos que dialogue moito en caso de que lle pode afectar a terceiros, porque non digo que acabe xudicializado, esperemos que non, pero vamos a evitar, pídolle que evite, na medida do posible, a maior das controversias, que a veces cando se ocupa determinados cargos hai que ter moita man izquierda. Entendo que o sabe mellor que a min, que vostede chegou á alcaldía e eu todavía non. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, doña Cati. Isto no que dixo ao final acertou. Aí tú acertado. Bueno, don Germán, pois claro que é un chascarrillo, hombre. Pero tamén digo unha cousa. En tempos só se contrataba a fines, e temos moitas pruebas. Solo se contrataba a fines. E aquí este home sabe o ben. Incluso alguén chegou a chamar por teléfono para, como quen, a ver, que dar explicacións dunha cousa que había dito que tiña toda a razón do mundo. Así que, en fin, deixemos a cousa así. E logo dice, usted non sabe que o tema da auga non está aquí sobre a mesa. A ver, non ten que decir, é que vai decir tema da auga. Pois sí, home, sí, pero nós estamos traballando por o tema da auga. Acabamos de facer un bypass ali, para que non teña que subir auga arriba ao depósito que vai directo, para non perder presión. Estamos facendo un proxecto de unha nova tubaxe desde Monforte ao polígono. Estamos facendo. Por certo, non vai ir por onde vai agora, vai por outro sitio, que vai millor, que máis vamos a conseguir máis caudal e máis presión.
Por qué? Porque a necesitamos, e por eso estamos facendo. Que costa moito? Sí. Sí. Porque xa digo que costa máis de 2 millóns e pico de euros. Xa o digo. Pero claro, son obras que tampouco se pode facer todos os días a millóns e millóns. En fin, porque senón logo porque non estaban feitas. Se poderan facer tan fácil, aquí gobernou todo Dios antes que nós. Por que non poderon facer? Non fixeron antes. Pois xa facía falta, porque o polígono sempre estuvo igual. Xa facía falta. Así que non sei logo por non se fixeron. Don Emilio, mire, hai un detalle que seguro que usted non entende o que eu vou a explicar. Quero explicar para todos, pero como foi usted que planteou o tema. Se vostede mira os planos, verá que na fondo da calle onde se xunta a calle 1 ca calle 3 hai unha zona verde. Aquela esquina toda é unha zona verde. Bueno, pois na proposta, se vostede se fixa, hai un trozo vento de frente na parte esquerda que queda zona verde, pero na parte dereita queda como zona dotacional. Non sei se fixou. Para que vexa que pensamos as cousas, non as facemos ao tonto. Por qué? Pensando xustamente no usted que acaba de decir, porque se fose todo zona verde, sería moi complicado, e debe cambiar outra vez todo, para poder facer por aí unha calle. Pero se é unha zona dotacional, sí que se pode facer. Por iso queda ese trozo, un ancho dunha nova calle, para a zona dotacional, para, se mañá é posible facer esa conexión co enlace ali na Bastida da 120 do corredor de Santiago, pois que estexe xa eso preparado. Fíxese vostede nese plano, verá como lle digo eu. E cambia con respecto ao que hai. Ese trozo, quítaselle dúas, ahora mesmo, esa parcela da zona verde, quitaríaselle, por un lado, na parte esquerda, unha zona que sería industrial e na parte dereita unha zona que sería dotacional. E no medio quedaría a zona verde, máis pequena da que hai ahora mesmo. E é por ese motivo, por un lado, facilitar a ampliación de empresas e, por outro lado, mañá, pois poder facer por aí unha comunicación e que non haxa problema con as normas do polígono. E, doña Cati, por suposto que queremos contratar os mellores porque nós o que queremos... Usted que pensa? Que nós queremos que non salgan malas obras. Usted cree iso? Hombre, nadie quere ter un problema. Nadie que goberna quere ter un problema. É absurdo. Bueno, por tanto, tratamos de que salgan as cousas ben. Que a veces non acertas, sí, é verdad. Pero, home, se mañá usted fora a alcaldesa, estou seguro que non querría que a empresa lle salira mal ou lle fixera as cousas mal. Nós tampouco. Isso é obvio, non? Isso é obvio. E logo dice, falta de diligencia. Como se eu que estuvera parando os plazos. No, ao contrario. É que a mí me levan pedindo suelo industrial cos empresarios. E eu lles explico como están as cousas e que é un problema ir máis deprisa porque non damos ido. Oye, que nos acaban de entregar o documento de aprobación inicial agora, estes días, non me acordo que foi, pero tamén foi desde que tíamos convocadas desde que tíamos convocado o pleno pasado. Acaban de entregar. E como queremos que todo saia rápido, por eso somos dilixentes, non esperamos un mes ou un mes ordinario. Por eso facemos este pleno extraordinario, para ganar ese tempo, que parece mentira, pero son 3 semanas. Son 3 semanas que ganamos. Así que, mire se somos dilixentes. E, na medida posible, pois vamos a seguir sendo, non lle quepa ninguna dúbida, non teña usted ninguna dúbida, pode estar tranquilo en ese sentido. Poderá gustar o que facemos ou non, pero que non tratamos de ser dilixentes, non. Eu non retraso nada que vai en contra miña, en contra de Monforte, en contra miña, políticamente, por tanto, como vou a retrasar as cousas? Outra cosa é que non podes ir máis deprisa, esa é outra cuestión. Bueno, por rematado o debate, sometemos a votación esta proposta de aprobar inicialmente a modificación das normas subsidiarias de planeamento para a clasificación e ordenación pormenorizada do polígono industrial do Reboredo e a súa ampliación. Votos a favor. Perdón? Que faltaba o segundo turno. No. Usted, usted falou, foi cando falou ahora mismo toda a 120. Pero se quere intervir, non van pasar nada. Pero está ben, non?
Home, se me están dicindo o Partido Popular que non vota moitas veces que sí, é que don Germán falou 2 veces. Ai, home, non. Falou de chascarrillo. Foi no segundo turno. Segundo turno. Temos que estar atentos. Bueno, usted quere falar, pero comprobes por a grabación, verá como tuvo 2 turnos. Bueno, a Cata acaba de falar 2 veces. Don Germán falou 2 veces, sí, hombre, sí. Pero igual, usted, alguén quere intervir, que non haxa ningún problema. Moi ben, pois sometemos todos a votación. Don Germán, se quere liala ali, eu preguntei, don Germán, usted non dixo nada, por tanto, acabou o tempo de pedir a palabra, vamos a votar. Chamo a orden por primeira vez, que non sabe vostede, eu sí que o sei. Votamos, votos a favor. 11 votos a favor, Partido Socialista e don Germán, o Alberto Monforte. Votos en contra, non hai abstencións, 6 abstencións do Partido Popular e BNG. Queda aprobado, por tanto, inicialmente a modificación das normas subsidiarias. Pasamos ao punto número 4, que é nomeamento de rúa. Ditame da comisión, por favor. O ditame é favorable á proposta con 6 votos a favor do señor alcalde e dos señores concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e 4 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal Popular, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro do Esperta Monforte do Grupo Mixto que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Ben, como teñen na proposta, o que se trata é dar nome á nova rúa peonil que vai desde o Cardenal hasta o Paseo do Río, e igual que propuxemos no Parque do Hospital, propoñer o Parque do Hospital, porque é obvio, ou na zona, a Rúa da Guardería, ou o Parque da Guardería, ou darlle continuidade a Rozcodina, que podíamos facer outra cousa que non fixemos, ou darlle continuidade a Martínez Andrade. Bueno, pois consideramos que, dado que esta rúa está no Parque dos Condes, pois que debe denominarse Rúa Parque dos Condes. E esa é a proposta que facemos aquí ao Pleno, teñen a documentación toda, por tanto, creo que non é necesario abundar. Así que, don Germán, ten a palabra, se quere intervir. Sí, neste no meu primeiro turno de palabra. Pois nós, seguindo co mesmo tema que habitualmente, no tema do nomeamento das rúas, xa lle dixemos en varias ocasións que o certo é que non son, bueno, pois, cando menos son redundantes ou son pouco creativos ou nos parece que poñen pouco en valor porque efectivamente no Parque da Guardería, na Guardería, pois puxeronlle Parque da Guardería, no Parque do Hospital puxeronlle pois Parque do Hospital e agora no aparcamento do Parque dos Condes e no xardín do Parque dos Condes, pois claro, pois pensarán vostedes que menos que poñerlle Rúa do Parque dos Condes. Normal, que é o que acaba de aclarar vostede. E a nós, bueno, pois o certo é que non nos parece moi normal porque xa dixemos en varias ocasións que o certo é que podíamos poñer en valor pois xente monfortina. Nós hubo nun primeiro momento que pensábamos mesmo en Antón Patiño, que por certo está algo, bueno, pois por exemplo, involucrado en esa zona D, que é onde se vai a poñer Rúa do Parque dos Condes, porque teño clarísimo que tanto vostede como os 9 do Partido Socialista pois van a votar afirmativamente, pero a nós gustaríanos que quedara en riba da mesa a posibilidade, pois, o mellor, pois non Antón Patiño, pero o Antón Patiño Regueira, que era o seu pai, ou empezar a pensar que nós temos un montón de xente que, bueno, pois, da misma, da pintura, da cultura, de un montón, bueno, pois, de cousas que se podía poñer en valor, que menos, que o mellor, pois, o que poñerlle, pois, o nome dunha rúa, o nome dun parque, ou cosas así. Entonces, en principio, gustaríanos que quedara en riba da mesa esa posibilidade para que ustedes lle deran unha volta e non ser, pois, eso, isto que, cando menos, parece pouco traballado e moi redundante. Repito, aparcamento do Parque dos Condes, xardín do Parque dos Condes e rúa do Parque dos Condes. Pois, nós vamos a votar que non somos os do non polo non, pero sí que queremos aclarar que non nos parece nin medio normal. Máis nada, gracias. Moitas gracias, don Germán, don Emilio.
Ben, gracias, señor presidente. Ben, nosotros aquí, no tema do nomeamento de rúas, no seu día xa propuxamos ou manifestamos cal sería as nosas propostas a hora de nomear rúas. Daquela, pois, só se falou de esperar a ter ese dossier de vías públicas, ademais de dominio público, ese dossier de todo o que é o dominio público deste Concello, todas as rúas e demais, e despois buscar fórmulas de, non vou dar nomes aquí, pero de pintores, artistas, represaliados incluso no seu momento, e creemos que ou persoas que teñen algún vínculo co noso Concello, coa nosa cidade. Vostedes decidiron facer despois da tramitación oportuna dar este nome e nosotros democráticamente pois respetamos esa decisión, por eso nos vamos a abster, non vamos a votar en contra porque non é porque tamén se pode poñer ese nome, porque non, pero sí reclamamos facelo de outro xeito nun futuro e vamos a absternos porque tampouco é unha en fin, as rúas podense cambiar, podense fazer outro expediente e no futuro pois volver a modificar o nome en función de se quere seguir por a liña que nosotros marcamos, que nosotros expoñemos, non máis nada. Gracias. Moitas gracias, don Emilio, doña Cati. Moitas gracias, señor alcalde. A verdade é que lamentamos a falta de creatividade e de originalidade a hora de nomear a rúa. Xa lle reprochamos, cando no seu momento nomeou os novos parques, que, por certo, nos estamos contentos do que os fixera, Non se crea que vostede dice que lle decimos que non fai nada. Claro que sí, eso o fixo e alegrámonos moito desa obra. Pero lamentamos no seu día, xa lle dixemos que lle nomeara Parque da Guardería, Parque do Hospital. Home, parecenos que coas cousas que se poden potenciar, non só personaxes, sino da nosa cultura, e non só de Monforte, senón de Galicia, por exemplo, non utilizaran, non lle darán máis a cabeza para ter pois ese tipo de nomeamentos na cidade que tamén son moitas veces didácticos para os propios rapaces, a xente de Monforte. Eu de pequena aprendía moitas personalidades gracias ás rúas, que lle preguntábamos pais, este quen é, non? Pois eso é importante. Entonces, lamentamos que, reitero outra vez, o nomamento desta rúa como Parque dos Condes, nós xa lle fixemos unha proposta en setembro de 2025, por exemplo, para que tivera en conta a pregoeira, a señora Manuela Sáez, para poderlle nomear nalgúnha rúa, é un exemplo, e xa aproveitamos para dicirlle que vamos a absternos e lle vamos a propoñer neste prazo que teñen de alegaciones, vamos a facer propostas. Bueno, a ver se nos recolle algunha, e senón, pois xa veremos a votación que facemos final. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, doña Cati. Pois nada, respetar o que propuxeron e someter a votación e nada máis. Non sei se queren un segundo turno. Pois sí. Don Germán. Que antes tamén quería. Nós imos facer propostas, por suposto, porque entendemos que vostedes van a votar favorablemente, entón xa lle van a chamar isto, e aproveitar tamén o pleno para que, efectivamente, teñan a ben, na medida das súas posibilidades, por rexistro do 20 do 4 do 2023, unhos veciños da Rúa Teboredo que lle pedían a posibilidade de nomear a rúa ou poñerlle un nombre á rúa, ainda que lle poñan Rúa Teboredo, pero así que lle poderían poñerlle número ás fincas, e non se fixo, pois se pode ser en ese mismo, xa tamén aproveito para dicir que a ver se algún día me poden contestar co tema da reunión que teño pedida ca interventora, que o mellor acaba este mandato e non me dá contestado máis nada. Gracias. Moitas gracias, don Emilio. Renuncia. Acórdese que non hai segundo turno. Doña Cati. Renuncia. Moi ben. Pois antes de someter a votación a iniciativa, como hai unha petición de deixalo sobre a mesa, hai que votala. Por tanto, sometemos a votación a proposta de don Germán, de deixar sobre a mesa ou non o punto. Así que, votos a favor de deixala sobre a mesa. Un voto a favor. Votos en contra.
10 votos en contra, abstencións, 6 abstencións. Queda, por tanto, rexeitado deixar sobre da mesa este punto. E agora votamos o punto. Votos a favor de nomear a nova rúa Parque dos Condes. Votos a favor. 10 votos a favor, votos en contra, 1 voto, abstencións, 6 abstencións. Voto en contra desperta. Moi ben, queda aprobada, por tanto, a nova rúa Parque dos Condes. Pasamos ao punto número 5, que é unha modificación da Ordenanza Municipal de Tráfico no sentido de correxila onde faltan cousas por recoller na ordenanza e nesta fase inicial, dado que non é unha ordenanza fiscal, que alguén decía por aí, bueno, sí, pero pon multas. Non, pero unha cousa son as multas que son unha sanción e outra cousa é unha fiscalidade. Por tanto, as ordenanzas que non son fiscales hai que sacadas a consulta pública previa. Por tanto, o que hoxe aprobaremos aquí non é modificar a ordenanza. Non, é decir que queremos modificar a ordenanza en aqueles aspectos que non ten recollidos, todas as obras que se fixeron novos, ou calles novos, etc., para poderlas incluir, e, por tanto, hai que facer ese paso que legalmente, desde o ano 17 ou 18, non me acordo agora, hai que facer esa consulta pública previa para a aportación de entidades, veciños, asociacións, ou quen queira. E logo, sí, cando sea para a aprobación inicial, xa hai que ter un texto concreto para a aprobación inicial. Así que, iso é un pouco o que consiste a modificación da ordenanza de tráfico. En definitiva, é iso. Someter a unha consulta pública previa. Don Germán, quere intervir? Non quere intervir, don Emilio? Non quere intervir, doña Cate? Non quere intervir? Por tanto, sometemos a votación esta proposta. Votos a favor? 13 votos a favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 4 abstencións do Grupo Popular. O resto todo a favor. Queda, por tanto, aprobada esta proposta. Bueno, non habendo máis asuntos no orden do día, dado que se trata dun pleno extraordinario, non hai rogos e preguntas, levantamos a sesión. Moitas gracias.